Muros pon fin a unha campaña do mexillón que mellora con amplitude as dos últimos anos. Aínda que o número de capturas seguiu a tendencia, a calidade dos exemplares foi o factor determinante. A campaña do mexillón deixa en Muros uns resultados non vistos dende hai décadas. Para o patrón maior, dende despois do accidente do Prestige, non se vía na zona unha calidade nos exemplares como a desta última campaña. Afirma que, sumando o que xa se recolleu coas últimas capturas que queden aínda este ano, deixarase en Muros unha moi boa sensación. O mexillón este ano, a verdade que foi unha campaña boa, sin duda alguna. Eu creo que desde o ano do Prestige, en calidade de mexillón, que sería dos mellores. E, bueno, este ano, sí, aí non creo que podamos queixarnos ningún bateiro. Eu, casualmente, tamén son bateiro. Foi unha boa campaña. Falta aínda algo, aínda non se vendeu todo. Pero, bueno, eu diría que sí que foi unha boa campaña. O precio do mexillón depende da calidad, como este ano é boa calidad, pero d'€1 para arriba. A boa calidade do mexillón súmaselle a gran cantidade de exemplares recollidos. En cantidad tampouco foi das peores en cantidad. Sí, isto foi un ano que, claro, a mellor non se pode dicir, senón como estamos acostumbrados todos a chorar, pero eu creo que a maioría dos bateiros pensábamos que se viñeran anos como este ano que sería bo. Hai zonas que a mellor non foron tan boas, pero que a maioría das zonas eu creo que foi un ano bo de mexillón. Por agora só pasaron 2 semanas desde 2025, polo que dende o sector non queren facer aínda previsión sobre a seguinte campaña nin como avanzará o ano, pero si esperan que todo vaya mellor que ata agora. Bueno, para a seguinte hai que esperar, aí é moito falar, porque disco que quira decir mentiras que falo do tempo do mexillón. Entonces, a verdade que a naturaleza é máis sabia que a nós, e non sei, pero bueno, as expectativas de momento parece que hai mexilla, que sea un bo para poder poñer as cordas que necesite cada batea, e eso xa empezar ben. E por no resto pouco podemos dicir, porque aí podemos nos equivocar, sin duda alguna.